E por eso lles anuncio que hoxe mesmo, como coordinador da campaña do meu partido, me dirixín, en primeiro lugar, a Antena 3 Televisión e a Televisión Española, que foron as cadeas que fixeron esta proposta de debates, agradecéndolles a súa disponibilidade e dicindo que aceptamos as súas propostas. Aceptamos ter ese cara a cara entre os dous candidatos que poden ser presidentes da Xunta de Galicia e aceptamos, por suposto, un debate entre as tres forzas políticas. E, por certo, aproveito aquí tamén para decir que lamento que estas alturas, e despois de que dúas cadeas xa se pronunciaron ao respecto, sigamos sin saber que pensa facer a Televisión Pública de Galicia, a televisión en teoría de todos os galegos, respecto dos debates en campaña. Seguimos a día de hoxe sin sabelo e penso que xa iba sendo hora. Hai varios xeitos de afrontar todo o que se refira aos debates, e o estamos vendo nos diferentes partidos e nos diferentes candidatos. Estamos vendo o señor Quintana, que aceptou durante 3 anos e medio ser o flotador do Partido Socialista, e ahora ve que paga as consecuencias. E intenta a última hora, bueno, pois, ter un pouco de protagonismo, porque non se resigna a saber que non ten ninguna posibilidade de ser presidente de Galicia e busca por aí ese protagonismo a través de falar dos debates. E está o xeito de afrontar este tema do señor Touriño e do Partido Socialista, que eu, se me permiten, diría que responde a un doble medo. Primeiro, o medo que vimos toda a legislatura, o de xairar o bloque, e por parte do señor Touriño a desairar o señor Quintana, e tivemos exemplos de sobra deste medo do señor Touriño a quedar mal e a provocar un enfado ao señor Quintana, pero, sobre todo, eu creo que a causa principal, hai un medo do señor Touriño, eu diría máis que medo, un auténtico pavor e terror a ter un enfrontamento cara a cara co candidato do Partido Popular de Galicia, con Feijóo. E medo por unha razón moi sinxela, e esa é a verdadeira razón de tanto enredo do señor Touriño e do Partido Socialista, porque sabe que vai perder este debate e sabe que vai quedar en evidencia clarísimamente, e o sabe el, o sabemos no Partido Popular, e o saben, por suposto, a inmensa maioría.